compañeiras e compañeiros, o primeiro que quero expresar é a miña ledicia e os parabéns recíprocos entre todas e todos e para todos polo feito de que hoxe esteñamos outra volta desenvolvendo e pondo na práctica a fórmula de Asamblea Nacional do BNG que originariamente se deseñou en Riazor, é dicir, o BNG non é unha organización, non é un aparato, non é unha dirección. Para mí, para nós, para os irmandiños, para os que sostemos todos e todas a candidatura plural e aberta a un amplo abano de segmentos de militancia do bloque que temos leituras diferentes do proxecto común, pero que apostamos polo restablecemento e recuperación do proxecto común, que foi unha chave de ouro para o ascenso do BNG na penetración social, na credibilidade ante a ciudadanía, na paz interna, no respeto recíproco á pluralidade e no ascenso nas institucións. Para nós, o BNG e todo o conxunto de ciudadanía que se integra nesta organización, que constitúe a súa base militante e que exerce a súa soberanía en cada Asamblea Nacional da mesma maneira que os cidadáns con dereito a voto son convocados a elixir directamente os seus representantes nas cámaras de representantes, nas cámaras legislativas, e non a través de compromisarios que a súa vez elixan, como se elixe o presidente dos Estados Unidos de Norteamérica, e así eso non é democracia, nin farrapos de gaira, é unha puñetera merda e un simulacro. E estou vedo e considero que xa é un logro que retornásemos a que toda a militancia do BNG exerza hoxe directamente o seu criterio, a súa opinión, a súa decisión sobre a continuación deste proxecto político que naceu en 1972 nunha asamblea resultado dun proceso de gestación de portas abertas, onde se incorporaron centos e centos de persoas que foran segregadas ás organizacións previamente existentes, que pasaron os trances dos períodos nefastos que xa coñecemos, que convirtiron o nacionalismo galego nunha especie de arquipélago mular de illas separadas, e onde había unha situación tal que algúns, con humor negro, dicíamos que no nacionalismo galego daquela época o único que lle faltaba era construir un edificio como os Inválidos de París, que foi construído para os mutilados das guerras napoleónicas, e ali facía falta un edificio para os mutilados das guerras internas do nacionalismo, e fomos todos os que aportamos iso. Aqueles que se abriron a ese proceso, como foi a Unión do Pobo Galego naquela conxuntura, aqueles que seguían militando na NPG, a pesar de todo, aqueles que seguían traballando nos concellos, dando a cara frente á barbarie daquela dereita inclusionista que xa asomaba os cornos e os rabos. Esa militancia que deu o callo cando eu percorría 80.000 kilómetros ao ano como único diputado do bloque por todo o país no meu coche, cando cada 15 días me preguntaba que pintaba eu naquel parlamento de cartón, e chegaba ao recanto do país e ali había homes e mulleres, militantes ou simpatizantes do bloque, había cadros que estaban nos concellos loitando en solitario sin cobrar un peso, pagando os seus cartos os gastos como facíamos todos e todas.
había xente da NTG, logo da CIGA, despois da afortunada reunificación da NTG, é dicir, da pacificación e do reagrupamento, había xente do sindicato labrego, ali onde non había militantes do bloque, había xente que estaba no bloque sin estar con carné. E iso é o que me daba a min azos, nos daba a todos. E todos éramos o povo soberano, o povo que máis ordena, do Seca Afonso de Grándola, que tantas veces cantamos e a veces non sabemos se contamos. O povo dos voces generosos que invocamos nos himnos, no noso himno nacional. Cando apostrofamos aos ignorantes e férridos e duros, imbéciles e escuros que non nos entenden, e facíamos un labor de persuasión. Eso é portas abertas, eso é ir onde os cidadáns, eso é o necesario hoxe outra vez, é o que compre para recobrarmos a credibilidade que tiña o BNG, que ativo durante moito tempo, a credibilidade daqueles que estes son auténticos, estes dan o peito, estes deféndenos aínda que non os votemos. Está na miña memoria todo eso. E está na miña memoria tantos e tantos compañeiros abnegados que cómodo con cómodo loitaban sin ninguna ambición personal, sin ninguna cobiza de chegar a ningún cargo político, sin ningún intento de resolver a súa vida personal mediante un posto político pagado, sin liberado. Practicábamos todas e todos un principio clave da esquerda, do compromiso na praxis por homes e mulleres que son de esquerda. Sabedes cal é? A entrega de tempo de traballo gratuito. Temos que recuperar esa ética. Está ben. Está ben que non renunciemos a remuneracións que nos cargos institucionais outros leva, que evidentemente, pero eso non pode convertirse en ningún caso nun motor, nun mecanismo que funcione na dinámica interna do BNG cando se trata de organizarnos e decidirmos a maneira mellor de estarmos representados nas institucións políticas, en definitiva das institucións políticas dun aparato de Estado que nós non aceptamos, nunha Constitución que non votamos e que non aprobamos, aínda que tuvésemos que pasar por certos requisitos formais de polo menos tirar por a Constitución. Recordades? Cando eu fui elegido só, ali estaba o libro de Castelao, un carabel vermello dicindo que o que xuraba era a plena lealdade ao meu povo en calquera circunstancia por riba de todo. Xurei no público e cumplirlo sempre. A lealdade primordial do BNG, a lealdade que ten que ter esta organización de todos e cada un dos seus membros, é a lealdade ao povo galego, é a lealdade ás camadas populares, é a lealdade a unha maioría social esmagada por unha minoría oligárquica. E ese povo galego non é unha masa informe. Compañeiro, quedache un minuto. Nin ese... Moitas gracias. Nin ese povo galego unha masa morza, nin esa sociedade unha sociedade monolítica, nin ese povo galego hai só unha clase social agredida, hai moitas clases sociais agredidas, e non todos esos segmentos teñen a mesma visión de cal é o procedimento concreto e o concreto para a emancipación nacional, en que todos queiran, ou todos sintan fundamentalmente, e iso que se trata de restablecer. E vou rematar. A partir dun momento o BNG empezou a pasar aquelo
no que incurrían os médicos europeos de séculos XV, XVI, XVII, XVIII. Os médicos que son segundo, que estamos nun debate xeral, non creo que teñamos... Pode falar Guillerme Vázquez o tempo que queira. Temos 10 minutos Vamos rematar. Os médicos, por favor, non reproduzamos o de onte pola mañá. Por favor, os médicos aqueles que sangraban os enfermos para sacarles os malos humores, aínda non sabían, non teñan mala intención, non sabían que Harvey e Servet descubría a circulación do sangue. Temos que recobrar o respeto recíproco na pluralidade, temos que refundar o BNG no sentido de recuperar os principios e o proxecto estratégico do BNG na práctica política e non só como un talmud posto nos altares. Esa é a nosa intención e eu comprométome a que se acaso me facedes o desfavor de aos meus anos atribuirme a responsabilidade de ser portavoz nacional do BNG, serei portavoz como un primo inter pares, non serei nunca un secretario xeral con poderes de tal disfrazado. Tens que rematar, José Manuel. Rematarei o meu traballo no posible restablecendo o diálogo interno coa credibilidade que coido que a miña transitoria me merece tanto por OPEGA como por calquera dos outros sectores. Estou aquí para eso, non para outra cousa. Alá, vos e o vosso voto